O Concello de Pontevedra pon a mirada no mercado de abastos. O Goberno local aposta por revitalizar a praza e a súa contorna. Ordenar un poquinho, tamén pular nesta nova imaxe e facer a zona cero do comercio local, do comercio de proximidade, do comercio de segunda man, pois este emprazamento que temos. Gulías presentou esta mañá o Plan Mercado, unha iniciativa dividida en 3 eixos de actuación. Un deles pasa por revitalizar o gastroespazo. Na actualidade, a gran maioría dos postos de hostalería están pechados. Imos a impulsar unha nova licitación para licitar aproximadamente a vintena de locais que agora mesmo están baleiros. Imos a traballar nese protocolo iniciado que xa se iniciara na inauguración do propio mercado co Carlos Oroza para que o mercado, pois e sobre todo o primeiro andar, sexa verdadeiramente unha experiencia gastronómica e poda atraer a novas persoas. Mellorar o subministro eléctrico dos postos e poñer en marcha unha potente estrategia de comunicación fomentando as visitas de escolares e asociacións son outras das actuacións previstas. Traballar a experiencia gastronómica, atraer xente de algún xeito, ludotecas, facer recetarios saludables, hibridar o que sempre foi a nosa intención, a planta baixa coa primeira planta, intentar que o equipamento funcione, degustacións. Para a contorna do mercado, o Goberno local ten previsto reformular a feira de antigüidades, sacando os postos á licitación e buscando a participación das tendas de antigüidades da cidade. Outra actuación é o traslado da feira ambulante á Avenida de Bos Aires. A maioría de cidades e vilas, as sinerxias que se crean entre a feira e o mercado determinan que as ubicacións das feiras sexan perto da zona de mercado. Por eso é que propoñemos a ubicación da feira ambulante no entorno da Avenida de Bos Aires e facer campañas de promoción, campañas de millora de imaxe, armonización estética para a propia feira ambulante. Recuperar o mercado de novos creadores instalando 2 casetas permanentes como escaparate para artistas da cidade e a terceira liña de traballo neste Plan Mercado.